Delicto. Non digas delicto. Delicto, con CT, é unha palabra que se usou habitualmente ata 2003. Pero ca modificación das normas ortográficas do galego perdeu o C, igual que lle pasou a moitas outras palabras, como conflito ou estrito. Pero tamén dicionario, ditado, frutífero, xurisdición, restrición, vítima ou vitoria. A cousa éche complicada por veces, porque hai varios cultismos que sí que manteñen o CT, e non che queda outra que memorizalos. Os máis comuns son veredicto, ficción, fricción, adicto, adicción, edicto, invicto ou pictórico. Sería incorrecto, logo, veredicto, ficción, edicto ou pictórico. Pero recorda, delito xa non leva C. Ah, é mellor non digas delitivo. A Real Academia Galega recomenda delituoso. Delituoso. Dígocho eu.